Pola Copa Federación, dúas semifinales, a primeira enfrentará José Vicencio Balonmán e o portugués de Balonmán Gloria, e o segundo Mega de Atlético Guardés Rasoín. Primeira da comeza agora mesmo e procedemos a dar as alineacións de ambos os conxuntos. Por parte do portugués de Balonmán Gloria, 5, Manuel Currás. Nicolás López. 11, Cristiano Esposito. 14, Daniel Currás. 16, João Fernández. 19, Miguel Cáceres. 20, Xavier Fernández. 22, José Gómez. 23, Fabián Vázquez.
呀，哎，
Gracias.